Boas tardes a todas e todos. Imos comezar con esta mesa redonda que temos o luxo con estas poñentes de tratar o tema da vivenda digna. Antes de nada, quería comezar por pedir disculpas por este retraso. Temos aínda un problema técnico coa conexión dunha das poñentes, que esperemos que se incorpore en breve. Tamén quero decir que esta sesión se está gravando, como vai haber posibilidade de que interveñan todo o mundo, pois que advertir que se está gravando. O procedimento que imos seguir é que as poñentes, eu vou actuar simplemente como moderador, son Manuel do Campo, profesor da Facultade de Socioloxía, e temos 4 poñentes, é un luxo de poder contar con unha mesa de mulleres que lle vou a pedir a elas que se presenten e que nos conten un pouco cal é a súa experiencia en materia de vivenda, un pouco como foi o seu currículo nese sentido, non? De que como é esa experiencia. E ademais tamén quería comezar por preguntarlles que nos ensinou, que aprendimos ou que nos ensinou en materia de vivenda este confinamento que vivimos. Vou-vos a pedir a todos en xeral que teñades os micrófonos apagados para que non haxa ruidos de fondo, que por momentos estou escoitando algún, pero que todo o mundo teña o micrófono apagado. Eu vos vou dando a palabra. Para as preguntas serán ao final e vades a ter que levantar a man, hai unha opción aí para pedir que vos dé voz e poder facer as preguntas. E nada, comezamos con esta autopresentación que lle vou a pedir ás poñentes que fagan, e con esa pregunta de cal é a diagnose que fan deste período que acabamos de vivir de confinamento. Vamos a comezar por Carmen Armada, que, por favor, encende o micro e contanos. Placer. Bueno, boa tarde a todas e a todos e moitísimas gracias por participar, ainda que sexa telemáticamente desto. Bueno, eu xa dixo Manolo, eu son Carmen Armada, son arquitecta, estudei aquí na Escola de Arquitectura da Coruña, bueno, unha cidade na que nacín, crieime, fui na escola, a facultade, traballo agora e vivo e agardo por seguir a vivir aquí durante moitísimo tempo. Estudei arquitectura porque, ademais, pareceme importante tamén para o debate estudar arquitectura porque entendo que esta disciplina permítenos transformar da man de moitísimas outras disciplinas a realidade. Por iso tamén agradezo, que non é moi común, pero, bueno, agradezo este tipo de debates nos que non somos arquitectas para arquitectas e falando de arquitectura únicamente. Bueno, eu xa pon no cartel, eu son arquitecta e ademais pon activista, que sou, bueno, tiña dúbidas dese termo, escoitome a min mesma, xa non. Eu son arquitecta, pero tamén participo activamente no movimento feminista, en asociacións e ONGs que axudan as persoas máis vulnerables, tamén en política, tamén en proxectos de cooperación nacional, estatal e internacional, en axuda, sobre todo, ca perspectiva de arquitecta e utilizar as ferramentas que a arquitectura me dá. Neste caso, ademais, son membro da xa non sei se recén formada, Clínica das Casas, que, como xa sabedes, bueno, podedes consultar na web, que ademais é unha web ben bonita, a que está feita, é unha ferramenta que crea o estudantado da Escola de Arquitectura xunto co profesora de dirección
para asistir á cidadanía nos problemas que esta poida ter a hora de como habitar, como mellorar a habitabilidade dos seus fogares. E dentro desa parte práctica tamén hai unha parte teórica que nace hoxe con este debate que agardo que sexa o primeiro de moitos. Con respecto á pregunta que facía Manolo de que aprendimos neste período de confinamento, non, con respecto ás nosas vivendas. Claro, a crise do COVID, xa fora da vivenda, a crise do COVID pone en evidencia que estamos vivindo nun modelo totalmente caduco, que levamos décadas vivindo nun modelo de sociedade totalmente caduco. Un modelo no que priman as maiorías dos poucos fronte á gran maioría. Un modelo que se educa na competitividade, non na cooperación. Un modelo de egoísmo fronte á solidariedade. Claro, todo isto, ao final, cando falamos dese caduco modelo, obviamente tamén afecta a caducidade, pode ser das nosas vivendas. Tamén eu aquí vou intentar ser breve, eu tamén fago unha reflexión vendo estes días redes sociais de arquitectas e arquitectos, non, comentando o culpables que somos ou as heroínas que podemos ser porque podemos transformar as vivendas e a importancia da vivenda frente á pandemia, obviamente, pero ao final o que evidenciou esta pandemia, o sea, este confinamento, o que evidenciou é que as vivendas tipo que hai no Estado, as vivendas que temos cada unha de nós, realmente moitas delas non eran vivendas adaptadas. Non digo que fosen indignas, pero realmente o confinamento únicamente fai visible un problema que xa estaba. Antes estabas 8 horas no traballo, 8 horas se podías de ocio e 8 horas para dormir nas casas. Ao final, canto coñecías a túa vivenda? Moi pouco. Por exemplo, anotei aquí unha canción de Los Suaves que di: se queres coñecer a un home, pregúntalle como a súa casa. Bueno, moitas veces nese modelo de 8 horas pois era complicado. Agora coñecemos as nosas casas e agora coñecemos e ponse en evidencia as cousas que non estaban funcionando ben e que nunca tivemos o tempo de ser conscientes. Debemos culpabilizarnos como dende a disciplina polo feito? Pois seguramente sí. Pero, máis que culpabilizarnos, eu creo que o máis importante é abrir o debate de que pasou e que pasará. Ao final, igual que calculamos estruturas con coeficientes de maioración para se hai un tsunami, un terremoto, neve a veces, saltan uns nenos, non aplicamos coeficientes de maioración para a pandemia. Igual no futuro sí, pero por agora non aplicamos deso. Ao final, creo que o importante é proxectar non para a pandemia, senón proxectar para a dignidade, proxectar para a conciliación, proxectar de forma flexible, atendendo a todos os condicionantes, a todas as problemáticas que poida haber, a todos os modelos de familia ou non familia que poida haber. Creo que o que aprendemos é que temos moitísimo que reflexionar, que o modelo está caduco e que aproveitemos este tempo para sacar maiores ideas, sobre todo para deixar de lado o modelo dos poucos frente aos moitos e poñer as maiorías no primeiro plano. Moitas grazas, Carmen. Imos seguir afondando nese modelo caduco a ver que é o que ten en esa vivenda non adaptada para ver un pouco como podería ser o contrario, a vivenda adaptada. Vamos a escoitar a diagnose, simplemente digo, Rocío, que como te incorporaches agora un poquinho máis tarde, que estamos pedíndovos que vos autopresentedes, que contedes un pouco a vosa experiencia vital e profesional relacionada coa vivenda e tamén que respondas a unha pregunta referida a que nos mostrou este confinamento en materia de vivenda. Activa o teu micro, por favor, Rocío, e contanos, se faz o favor. Bueno, escoitadesme? Perfectamente. Bon,
Bueno, son Rocío Gómez, son estudante neste momento na Facultade de Ciencias da Educación da UDC, e en concreto co tema da vivenda eu entrei en contacto aproximadamente hai 4 anos con Stop Desahucios de Coruña, e o meu labor aí bueno, a verdade é que aí todos facemos un pouco de todas, ¿no? De todo. Neste último ano foi dar charlas de concienciación e de sensibilización, porque, bueno, o feito de que desaparecesen os despexos do foco mediático non significa que non sigan existindo, non? E en concreto temos un gran problema co tema do alugueiro. Polos datos que nos manexamos do último trimestre do 2019, perto dun 80% ou máis dos despexos que chegaron aos xuzgados eran precisamente por alugueiro, non? Que foi o que nos mostrou o COVID? Pois, para nós o que fixo foi visibilizar, un problema que xa levábamos moito tempo denunciando, non? E é a falta de vivenda social e a falta de vivenda accesible, non? O feito de que fose necesario abrir o pabellón de deportes de Riazor para aloxar ali a máis de 100 persoas, pois pon eso de manifesto, porque ante calqueira emerxencia climática, a cidade sempre, refírome, por exemplo, no verán, en temperaturas excesivas, non? Pero si no inverno, a cidade sempre foi quen de dar resposta de aloxamento temporal ás persoas que estaban en senfogarismo, non? O que pasa agora danos unha idea de que son novos perfis incrementando esa problemática. Xente que vivía en pensións, máis vivía en pensións ou ben en hostais que pecharon, persoas que se quedaron dun día para outro, e isto é consecuencia da reforma laboral, dun día para outro na rúa, sin ingresos apenas, eu creo que desto Carmen tamén sabe máis que a min, porque sí que está colaborando activamente nos GAN, sin ingresos siquiera para mercar unha bombona, non? Eso o que te dá é unha panorámica de pobreza generalizada a que non se está dando resposta. Moitas gracias, Rocío. Seguimos coa mesma pregunta e a petición de presentación para ti, Cristina, se faz o favor. Sí. Activei xa. Bueno, son Cristina Botana, son arquitecta pola ETSAC desde 2011. Acabei a carreira en plena tormenta, pero, bueno, así conseguín traballar varios anos en diversos estudios, co cal contactei coas problemáticas da profesión, as carencias da profesión e co tema da vivenda pública e da privada. Tamén formei parte do equipo de Arquitectura Sen Fronteiras desde a carreira ata fai pouquiño. E, bueno, tras estas experiencias, emprendín o tortuoso periplo da tese doutoral, no que ainda me encontro. E, bueno, estou investigando as dinámicas urbanas nos asentamentos precarios do contexto galego e as políticas públicas que se implementan nestes contextos. O ano pasado fixe un estudio para a Diputación da Coruña que viñan a actualizar a información disponible sobre esta realidade no contexto provincial e, bueno, estive como investigadora externa visitante na FAU de Porto, nos barrios sociais, co tema das illas e demais. Participo nos movimentos sociais da cidade, especialmente nos que teñen que ver co antirracismo, a interculturalidade e o xénero. Fai pouco formamos o colectivo Anomias, que para a visibilización e investigación das loitas veciñais, por ahora no contexto urbano, con varias liñas así un pouco traendo cada un temas que nos estaban preocupando. E nese sentido participei ou organizei algunhas actividades, xornadas, exposicións ou obradoiros sobre diversos temas que me foron preocupando desde
desde os últimos anos, desde temas de refugiadas, aos asentamentos precarios, etc. E, bueno, con respecto á pregunta do confinamento, penso que, como xa dixeron as compañeiras, se puso de manifesto que as vivendas que construímos os últimos 60 anos son un produto e que están pensadas para pasar o maior tempo posible fora delas. Non están dentro con xornadas laborais interminables ou nos espacios de consumo, pero non para estar dentro das vivendas. Non estaban pensadas para criar, nin para cuidar a ninguén, para educar e menos aínda para traballar nelas. Entón, falose moito da distancia coa familia, cos pais e cos avós, pero nesta xeración dase o tema de que gran parte dos fillos xa non poden permitirse vivir no barrio onde foron criados, onde viviron os seus pais. Entón, bueno, esa é unha das moitas cousas que se puxeron en evidencia, así como a carencia enorme dos espacios públicos e, bueno, claro, limitar o espacio vivible a vivenda a todas as persoas que habitan as cidades de maneiras que que chamamos informais, quedaron privadas de todos os recursos que viñan utilizando, xa desde refugios para dormir ata baños públicos ou lugares onde cargar o teléfono. Entón, todo aquilo que solemos meter na informalidade tivo que desaparecer da escena. A nivel laboral, todas as economías consideradas informais, porque non eran esenciais, a nivel de vivenda, moitas situacións de ocupación ou de despexos que están así un pouco de tapadillo e demais, e o social, as persoas migrantes ou sen papéis tiveron que confinarse dentro do confinamento, porque estaban marcadas todavía máis. Entón, penso que houbo como un confinamento dentro do confinamento, do que non se fala moito porque tampouco é moi trendy, digamos. Entón, bueno, a crise sanitaria normalizou moitas cousas que ainda están por reflexionar, penso eu, e, bueno, penso que evidenciou as fenas que decía a Carmen, que o noso sistema, o modelo de vida é caduco, digamos, por decir a mesma palabra, e aparte dos movimentos veciñais de apoio que surdiron, que foron un alivio, son unha parte boa do que surdiu aquí, en xeral incrementouse a violencia, a violencia en xeral, institucional, a de sistema. Por un lado a policial, que xa é cotiá, pero incrementouse, a veciñal tamén, especialmente contra aquelas persoas que son percibidas como diverxentes en calquera dos sentidos da palabra. Como de alguna maneira o espacio público pasou a ser un ben codiciado, todos estos axentes molestos, digamos, de alguna maneira perderon o dereito a ocupar o espazo urbano. Entón, agora temos que reflexionar en que dirección queremos tomar. Por exemplo, por ir un pouco ao meu ámbito, nos asentamentos precarios, ainda que non tive moita oportunidade de visitalos durante o confinamento en sí, porque non podía moverme, logo sí que fun en algunhas ocasións, e claro, que transmitían era que, evidentemente, foi un golpe moi gordo para a economía, por o tema, sobre todo, das economías informais que non permitían ningún tipo de movimento, porque non estaban consideradas como tal, pero, por outro lado, tamén se funcionaron e foron fundamentais as redes de apoio familiares e as comunitarias, as que había no propio barrio. E o espacio exterior do que dispoñían foi un alivio enorme. Entón, son cuestións que seguramente non puderan garantirse se estiveran dispersadas en barrios residenciais periféricos e que, bueno, hai que telas en conta. Isto non quere dicir que os asentamentos non sexan espacios de excepción, sen condicións, sen dereitos, eso é obvio. Pero son cuestións que salen á luz, que ademais conectan coas redes de apoio veciñais que foron tan útiles fronte á ineficacia do Estado nos barrios e que hai que ter en conta cando se pensen nestos tecidos. E, bueno, por último, o tema como falaba dos alugueiros, claro, o goberno, digamos que se presentou a axudar as persoas a pagar esas rendas, foi un pouco a medida para protexer o acceso á vivenda da xente, manter a vivenda da xente. Primeiro foi en forma de microcréditos, que era un absurdo porque beneficiaba só a entidades financeiras e a propietarios. Despois recuaron, pero as axudas realmente é unha transferencia de dinheiro público de cara aos rentistas. É dicir, en ningún momento se pon en cuestión nin a cuantía da renta, nin o modelo de contrato, nin o modelo, o propio alugueiro, nin a burbulla de alugueiro. Entón, son cuestións que hai que reflexionar de cada futuro da vivenda.
de que maneira o Estado garante este tipo de dereitos, porque non, en fin, non sei que vai a decir. Bueno, sí, respecto ao tema das axudas de alugueiro, que comentar tamén que son cousas que, por exemplo, teñen que renovarse cada mes, o que supón unha carga para as familias que accedan a elas, unha tensión engadida, e ao final eso tradúcese un pouco nesta lógica excluinte da administración que coloca a burocracia como un tapón para impedir o acceso ás persoas máis precarizadas. Entón, bueno, ahora que se está falando de como mellorar o acceso á vivenda ou que tipo de vivenda, pois compre traer todas estas cousas e pensar sobre elas. Moitas grazas, Cristina. Vamos a seguir un pouco na mesma liña de ver a diagnose que nos fai Estefanía Calo. Hola, boa tarde, que tal? Gracias polo convite a este debate. Nada, son Estefanía Calo, eu son socióloga, traballo con Manolo na Facultade de Socioloxía de profesora e, bueno, eu no 2015 defendín a miña tese que trata sobre a vivenda e o sistema residencial en España. E, bueno, investigo sobre esas cuestións moi relacionadas coa cidade, traballo co dereito á cidade, o dereito á vivenda. O último proxecto no que estuve traballando máis con este tema, no que moitas de vos coñecedes, en Coruña. E, bueno, son as miñas liñas de investigación e de traballo. En relación á diagnose, ben, pouco máis podo decir do que xa dixeron elas. Que foi o que fixo, o que supuxo esta pandemia, esta situación, este confinamento? Bueno, fixo visible moitas carencias que xa veñen de moito tempo atrás que temos na nosa vivenda, non? De repente, a vivenda se convirteu no único espacio no que estábamos, no único espacio que habitábamos, non? Como elas dixeron, normalmente, pois, nós pasamos no noso traballo fora do fogar, pois, 8 horas ao día, con outro tipo de actividades de ocio, pois, outras tantas horas, e ao final, en que se converte a casa? Bueno, pois, entre comillas, nun hotel, non? Solo para dormir, entre comillas. Entonces, nos decatamos de que este espacio, moitas de nós nos decatamos de que este espacio non estaba pensado para habitar nun sentido máis amplio, non? Había que traballar na casa, ou hai que traballar na casa, todos os coidados ora se realizan na casa, me refiro tanto a persoas dependentes como a crianza de nenos e nenas, o cal implicou tamén un problema maior de conciliación. Vemos que a conciliación non era tan fácil como solo teletraballo, e ademais cuestións máis de estrutura das vivendas, non? O feito de ter que traballar na casa e que unha familia tipo nuclear con nenos, que os nenos teñan que estudiar na casa, fixo visible que na casa moitas casas non hai espacio para realizar outro tipo de actividades, nin actividades de ocio, porque estou falando de traballar, pero onde xogan os nenos? Ademais de pensar en espacios abertos, en balcóns, onde nos entra a luz, onde nos podamos salir e que nos dé o sol e un pouco de aire, a ventilación, non? E outro tipo de cuestións máis, non tanto de estructura, sino de servicios dentro da vivenda, como pode ser en moitos casos o acceso a internet. A día de hoxe foi fundamental que moitas familias tuveran acceso a internet para poder continuar coas súas actividades, non? Ademais, creo que, como tamén se dixo Rocío, que visibilizou moitos casos nos que o dereito á vivenda sigue estando vulnerado, non? Falaba antes Cris dos alquileres e das axudas aos alquileres. Bueno, si tes un contrato legal, porque moita xente que estaba en situación
en B, que non sei como dicilo, con contrato con arrendamentos en negro, aí nin axudas, nin stop desahucios, nin nada, aí non podes pagar e te vas a la calle. Quero dicir, eso tamén ves a xente que se tuvo que ir de repente a vivir, pois, non sabe a donde, que están buscando habitacións porque estaban nunha situación que non era legal dentro da súa vivenda e isto pois fixo que moitas destas circunstancias se viran máis, non? E ademais creo que realmente poderían ter ou existen medidas para controlar un pouco este tipo de situacións, pero as poucas que existen non se utilizaron ou non se souberon utilizar. Entonces, bueno, creo que hai todavía moito traballo que facer para que toda a sociedade asuma que a vivenda, antes de ser unha mercadoría, é un dereito de toda a población, no? que moitas persoas e moitos grupos sociais teñen dificultades de acceso a este ben básico para cubrir esta necesidade básica, no? E creo que eso foi un pouco que xa o vimos cando foi a crise da burbulla inmobiliaria, pero creo que agora se está visibilizando outro tipo de circunstancias e tamén falando un pouco do que falou Cris, do que había do boom do alquiler, creo que dixo Cris, agora non estou segura, todos estes procesos que estábamos vivindo, a mellor non tanto na Coruña, pero en outras cidades máis grandes, con procesos de burbulla de aluguer, agora con esta situación tamén se veu que era moito máis preocupante do que a mellor a priori poderíamos pensar. Iso un pouco como presentación é a miña aportación. Moitísimas grazas, Estefanía. Vamos a ver, eu destacaría dúas abordaxes que acabades de facer, non? Que un se refiren a problemas de accesibilidade á vivenda, onde están todos estes temas de desafiuzamento, o problema dos alugueres, e outra cuestión é o da habitabilidade, que focalizaba máis Carmen, que mencionastes prácticamente todas tamén, que as vivendas non estaban adaptadas a pasar as 24 horas do día, traballar, educar, en fin, facer todas as funcións na vivenda. Eu vos pediría unha segunda, moi breve, rolda para dar, que sinalarades cale as propostas ou as solucións que hai que tomar neste momento. Con respecto un pouco a esas dúas cousas, un pouco por separado, si así o entendedes, no tema de accesibilidade e no tema de habitabilidade, si tendes algunha proposta ou alternativa. Vamos a comezar por cambiar un pouco a orde por Rocío, si che parece ben, para que nos des a túa opinión en canto cales son as necesidades, as alternativas ou as propostas que ti susires. Perdón, Rocío, non te estamos escoitando. De todas formas, quería facer un rogo e é que teñades todas as cámaras desactivadas. Todos os que estades asistindo a esta sesión, excepto os ponentes, acabamos de perder a Rocío. Xa está. Me escoitades agora? Vale. Mira, decía que hai uns meses o relator especial da ONU para a vivenda fixo un informe no que, falando do caso concreto de España, que decía que a vivenda social en España comprende aproximadamente un 2,5% do stock nacional de vivendas ocupadas, non? Se imos a outros países, pois vemos que a porcentaxe sube hasta un 30% en Países Baixos, un 24% en Austria, un 17,6% en Reino Unido. Bueno, desto que vou dicir sabe máis Estefanía que a min, pero nós sempre concluímos dicindo que toda a política de vivenda
que se fixo en este país a partir dos anos 60 foi encaminhada a convencernos de que o mellor era sermos propietarios, non? Ano tras ano vemos como se disminúe a construción de vivenda social, que xa non é unha cuestión de construir, non? Vivimos nunha cidade con 19.000 vivendas baleiras, que eu entendo que isto, pois, desde o ámbito da arquitectura, pois, estades tamén a abordar, non? Vivendas que se poderían rehabilitar. Moitas desas vivendas teñen esas características que agora tanto botamos de menos, non? Que era o de vivenda amplia, con moitas habitacións, nas que había espacio, e de aí cambiouse a un modelo prácticamente de habitáculos reducidos para unha ou dúas persoas. Entón entendemos que, pues que hai un problema de fondo que non é que xurda agora, sino que ven de hai moitísimos anos, e que habería que abordar. Despois, o que falas da habitabilidade, non? Bueno, ou que é vivenda digna, si calga remataríamos antes dicindo que non é. Non é unha vivenda digna aos asentamentos precarios dos que fala Cris. Non é unha vivenda digna que había que diferenciar dun teito. Un teito nun momento determinado pode ser un caixeiro automático ou os soportais do concello. Non é vivenda digna unha habitación na que ten que convivir unha nai co seu fillo adolescente, porque precisamente todas as trabas que hai, aínda podendo pagar un alugueiro, hai moitísimas trabas que impiden o acceso a unha vivenda normalizada, non? E despois temos ese submercado ou ese mercado marginal de aloxamento no que non hai nin os máis mínimos electrodomésticos básicos. Por algo proliferaron tanto estas empresas de lavandería que vemos sobre todo en determinados barrios que si relacionamos coa pobreza entenderemos por qué. Tampouco é unha vivenda digna aquela que te impide, pues, alén de acceder a recursos enerxéticos, como pode ser a luz, a auga, o gas, algo que consideramos básico, e que te protexa frente a circunstancias climáticas, non? Porque moita da xente coa que nos tratamos, pois, aparte dos exemplos que acabo de describir, están en vivendas amoreadas, obrigados a unha convivencia forzada, porque eu, por exemplo, son moi partidaria de compartir, e máis na situación na que estamos, non? Pero non é o mesmo que ti elixas, que ti podas elixir con quen vas compartir a túa vivenda, que ao final non deixa ser máis que compartir a túa intimidade, que teñas que agarrarte ao tabuleiro que tes e meterte nun piso no que tens que pagar de media entre 200 ou 300 euros simplemente por unha habitación. Moitísimas grazas, Rocío. Cristina, cales son as túas suxerencias de propostas e solucións? Desactivade o resto os micros, por favor. Aquí estou. Pois estaba aquí anotando, penso que, claro, o tema das políticas públicas de vivenda, un dos temas fortes, porque non sei se falaremos despois de eso, pero no actual Plan Estatal de Vivenda directamente desapareceu a promoción de vivenda protexida, non figura, non existe. Só se prorrogan os plans estatais pasados, co cal, de unha maneira, se completa o proceso de residualización da vivenda social. Entón, eso é un tema que é a parte estatal. Teño dúbidas sobre o tema que dependa todo dun plan estatal. As autonomías teñen competencia, pero xa vimos varios casos nos pasados anos que cando pasou en Cataluña, no País Vasco, en Canarias, en Navarra, hasta non sei se en Galicia tamén,
cando algunha autonomía fixo ou promulgou unha lei propia ou unha ferramenta para favorecer o acceso a vivenda, se xa mobilizando vivenda baleira ou incorporando cousas como a masovería ou a propiedade compartida ou cousas así, o que fixo o Estado central foi recurrir ao Constitucional e tumbar todas as iniciativas. Entón, bueno, hai moitos que están falando de que igual interesa remunicipalizar un pouco ese tipo de cousas, non sei se eso podería ser práctico ou non, a verdade, pero bueno, sí que penso que ás veces as axendas estatais non están un pouco coordinadas coas axendas da xente, porque, teñen outros temas a escala máis global e están como nunha competencia por situarse no mapa global e demais. Penso que o tema é deixar de, por exemplo, en canto a vivenda pública, é deixar de vela como un aspecto de beneficencia, como algo que o Estado otorga, como unha especie de peaxe que un Estado que se considere moderno ten que pagar e ten que telo. Penso que a vivenda debería ser como un trámite sinxelo, debería estar garantizada en número e en calidade para toda a poboación, como se te matriculas nunha escola pública, que fora algo tan inmediato como eso. E a partir de aí, pois, os modelos de vivenda. Claro, aí entramos co tema dos estándares. Claro, as normas de habitabilidade foron útiles porque de alguna maneira protexían os mínimos, protexían que as vivendas non se convirtieran, que non volvéramos aos suburbios ingleses, que ainda así continuaron facéndose para determinadas personas, pero, en xeral, viñan un pouco a protexer a vivenda común, a mínima de todo. Entón, tiñan ese interés. Tamén é certo que, claro, son estándares que apelan a un modelo de vida moi concreto, a un tipo de familia moi concreto, e a organización dos espacios é unha. Non está pensado por que a cociña ten menos superficie que as habitacións, ou por que se organizan os espacios de determinada maneira e non poden organizarse de outra, por que non hai cociñas comunitarias, cousas que igual deberíamos estar reflexionando e non se está facendo, nin desde a profesión, nin desde a sociedade en xeral. Eu penso que iso ten moito que ver co tema de que a vivenda é un asunto que sigue moi ligado ao non productivo e, por tanto, non interesa. Levamos décadas mellorando os vehículos, telefonías e demais, e, sin embargo, non seguimos vivindo nas mesmas casas que construíamos fai 60 anos. Non melloramos o máis mínimo nin pensamos sobre elo. Nin sequera, recuperamos temas que xa se planteaban no siglo pasado, cando se falaba de vivendas en cociña ou cosas deste estilo, que se planteaban ás veces que se falaba de utopías, pero que non era tanto, era simplemente ideas, era ir pensando en como sería a sociedade do futuro, como se viviría e demais. Entón, non sei onde están as nosas utopías, quero dicir, dende os profesionais e desde, en xeral, toda a poboación estamos como moi focalizados en manter esa vivenda que costou tanto conseguir, que está tan amenazada día tras día de perdela, xa sexa en propiedade ou en alugueiro, que de alguna maneira perdemos un pouco ese interés por reflexionar sobre se é esa vivenda que queremos. Se merece a pena pelear por esa vivenda, a mellor hai que plantarse e decir, vou propoñer un novo modelo, vamos a falar de outras cousas. Claro, entendo que eso son cuestións que, que ás veces caen no teórico e que, que igual xente que ten que pasar 10 horas nun posto de traballo, pois, quero dicir con isto que o cambio ten que ser global, ten que ser unha emenda a totalidade do modelo, porque unha persoa que se pasa 10 horas no traballo e despois tarda 2 horas en chegar á súa casa e demais, non ten forza nin ganas de traballar na parte colectiva. Entón, está todo montado desa maneira, para que ao final perda un pouco o sentido. Sin embargo, o de novos modelos non é un rollo, utopista, nin progre do novo pensamento urbano europeo. Son cousas que moitos países do sur levan facendo máis de 60 anos tamén. E que funcionan, que están testeadas, que xa aprobaron proba e error, que saben que funciona e que non, e están aí. Entón, simplemente, ás veces hai que cambiar un pouco a mirada e incorporar cousas. E non é tan complicado, quero dicir, a autoconstrucción está citada no plan de vivenda, o que pasa é que é moi residual. A masovería está citada tamén, está aí, pero como que non se profundiza nestas propostas alternativas.
E, bueno, penso que un pouco, para min as claves van nese sentido. E, de alguna maneira, tamén é volver a implicar a xente na construción de cidade, de comunidade. É dicir, que se corresponsabilicen do hábitat no que van a vivir. En lugar de que sexan sempre, pois, bueno, institucións as que decidan de que maneira se a vivir, porque eso é moi voluble. Estamos vendo todos os días. Entón, de alguna maneira que estes mecanismos que se empezaron a activar de participación, que así hai que revisados, porque, como sempre, deixan moitas voces fora, pero que sirvan para entender que temos que deixar espacio a que a xente defina o seu propio habitat. Entón, incorporar temas de autoconstrucción e demais. A diversidade de modelo, simplemente. Eu penso que por aí van as claves. Moitas gracias, Cristina. Vou vos a pedir brevidade, porque o tempo corre. Escoitamos as propostas as propostas que suxire Estefanía, por favor. Moi ben. Algunhas cousas que teño en mente xa as dixeron, así que nos vamos a repetir un pouco. Problemas de accesibilidade, ben. Isto é unha cuestión de políticas, como xa se dixo, non? A política de vivenda en España, históricamente, se basou na vivenda libre protexida e na vivenda en compra e en aluguer. Cando falamos de vivenda protexida ou vivenda social, a cuestión que creo que todavía non se leu aquí é que esa vivenda protexida tamén estaba pensada para ser vivenda en compra, o sea, era para comprar, era para ter en propiedade. E iso é o parque inmobiliario en España se construiu durante moitos anos e décadas en base a eso, non? En base de políticas, de programas de vivenda, de plans de vivenda, que o que buscaban era eso, vivenda de protección oficial, pero era sempre vivenda en compra. O tema da vivenda social, entendida como vivenda pública en aluguer, é residual. O sea, é un tema que aquí en España apenas existe, non? Configurouse, pois, un sistema, un modelo, que é un modelo único, como di Cristina, que estaba basado neso. O compras, ben vivenda oficial ou ben vivenda privada, ou alquilas nun mercado de aluguer privado. O resto de opcións eran, pois, ou son, agora parece que está cambiando, residuais. Que alternativas temos? Bueno, pois, pouco máis que o que dixo Cris podo decir, non? Houve históricamente algunhas iniciativas de cooperativas, de cohousing, que ahora mismo parece que se están desarrollando todavía máis, cuestións tamén como dixo Cris, a masovería ou incluso a ocupación, que se antes ben tiña un matiz de antisistema, de punky, ocupa con K, non? Ahora estamos vendo que moita xente o ve, foi durante uns anos unha opción para ter onde meterse, para ter un teito, non? En outros países, como nos Países Baixos, está recollido como unha posibilidade, non? De ti, se eres capaz, se unha vivenda está vacía e eres capaz de demostrar que estás residindo aí, pois que tes uns muebles ou determinados elementos que indican que está habitada, ainda que non sea túa, ti adquires un dereito sobre ese espacio para habitalo, non? Entonces, a autoconstrucción en Galicia, o da autoconstrucción é algo que tamén, o sea, quero dicir que no rural, sobre todo o mundo que vive no rural é porque aos poucos, e aquí se está plácido por aquí, ben o sabe, non? Se foron autoconstruindo, non? Non ese modelo, como di Cris, que é sota caballo rei, e ya, e non hai máis, non? Entonces, as posibilidades verían un pouco por eso, por esos procesos máis de decisión dos habitantes, non? Sobre como queren vivir, onde queren vivir, máis cuestións máis de colaboración e do común, non tanto que sea o sistema que diga como decides os arquitectos, que é un 3D, non? Unha cocina, un baño e 3 dormitorios. Bueno, non sei, perdonádeme.
En canto a un pouco as cuestións de habitabilidade, pois como dixemos ao principio, estamos vendo que ese modelo estanco, que é así, que se te sales, necesitas algo máis, estás fastidiado, non? Pois o que creo que debemos de ter tamén conceptos máis flexibles de como pode funcionar, pois eso, ou como pode ser construída unha vivenda para cubrir todas as necesidades diversas que existen, ¿no?, dentro da población. E que tamén por cuestións de pobreza energética, como apuntaba Rocío antes, e tamén creo que é importante que este relacionada coa cidade e co entorno, non? Unha vivenda digna é moi importante, pero tamén é importante que esa vivenda digna este ubicada ou localizada nun entorno digno, porque ao final nós necesitamos ese entorno. Nós temos unha vivenda, pero temos que ir a un traballo. Se a nosa vivenda queda moi longe do traballo, iso vai repercutir na nosa calidade de vida e no caso de ter que coller o coche todos os días tamén ten efectos medioambientais, non? Entonces, eso sería un pouco a miña aportación. Máis flexibilidade e que a poboación sexa capaz de poder tomar decisión sobre como quere vivir e onde quere vivir e que as súas necesidades estén cubertas. Gracias, Estefanía. Carmen. Micro, Carmen. Hola, agora sí, non? O tema da diagnose, que antes pasei un pouco por riba, ao final o que estamos vendo é posibilidade ou imposibilidade de abrir ventanas, de dar a patios interiores. Tanta xente que pechou os seus balcóns, por exemplo, porque, bueno, así gaño uns metros de máis, que despois igual vendo, saeme mellor e tal, e agora como botan de menos ese balcón. Estamos vendo espazos rígidos, pouco flexibles, onde non podo traballar, ademais coidar dos meus fillos, a vez falar por teléfono con intimidade, falamos de ter ascensor ou non, falamos de ter accesibilidade, falamos de rampas, das típicas lamas moi bonitas que colocamos os arquitectos e despois impiden sacar a cabeza pola ventana. Falamos eso da ventilación e iluminación, pero ao final é isto, pero tampouco. O sea, non é únicamente o problema os metros cuadrados de máis ou de menos. Ao final, metros cuadrados, sí, vale, estupendo, pero tamén hai que darlle un enfoque diferente. O sea, non todo se soluciona con metros cuadrados de máis. Hai que pensar, pois non únicamente nese modelo de varón, blanco, hombre, traballador, válido, que ten coche, que ten... Non, porque estamos olvidando todo o resto de modelos que poida haber, dos máis pequenos, das persoas maiores, das mulleres que temos medo ou non a sair á rúa pola noite. Ao final é deixar, cando falaba antes de modelos caducos, falo de modelos caducos de Estado, de modelos caducos de sistema de vivenda, de modelos caducos de pensamento. Eu tamén, hai unha cousa que gústame o título da charla, de feito estaba cando pensamos o título e agora penso que non sei. Porque tamén hai unha cousa, unha vivenda un fogar, pois pode selo ou pode non selo, o sea, ao final esta diferenciación sí que é importante, pode haber moitísimas vivendas e moi poucos fogares, fogar é onde se fai lume, onde estás ca familia, cos amigos. Creo que está ben o título da charla, pero igual teríamos que falar un día de que as vivendas poden non ser fogares, e incluso que pode haber fogares que non sexan vivendas. Pero, bueno, interésame máis que o continente, interésame o contido, o que pasa entre as catro paredes, non como estean dispostas, non? Porque, ao final, podemos ter a casa tremendamente enorme e que non é fogar, e a casa pequena que sí que o é, depende do lume, non? Claro, hai unhas condicións mínimas de habitabilidade ou de dignidade. É un termo universal, é o mesmo unha vivenda aquí que en Minnesota, que en Murcia, que, por exemplo, eu cheguei un día antes do estado de alarma dos campamentos de refugiados saharauis que entraron tamén en confinamento. Pois podo asegurar que o problema de que pechamos o balcón, vamos, eles non tenen balcón. Entón,
Un tema tamén moi importante é o tema da accesibilidade das vivendas, por unha parte a accesibilidade de que ti poidas acceder a mercar unha, pero tamén quería falar do tema da accesibilidade universal, persoas con mobilidade reducida, persoas maiores, nenas e nenos que van en silla. Isto é un problema moi importante e moitas veces dende a nosa visión de que eu, por exemplo, non teño problemas en andar, en subir escaleiras, pero cantas persoas que quedan fora de poder entrar nunha casa a vivir por non ter, porque non se accesible, porque non teña un ascensor. Eu, por exemplo, outro día falaba, sabedes, non vou mencionar o programa de televisión, pero un programa de televisión estatal que metíase moito cun barrio da Coruña, porque había moita xente nas rúas, non? E falaba que a asociación veciñal. Claro, este programa de televisión acaso sabe, acaso preguntou por que está toda a xente na rúa? Cantos edificios hai que teñan ascensor? Cantas veces ten que ir ao supermercado esa persoa maior porque non pode subir toda a compra a vez porque non teñen ascensor? Algúnha vez preguntaron a ese barrio cantos pisos pensados para 5 persoas que están vivindo 20 persoas en condicións precarias co sistema de cama quente? Bueno, pois igual habería que preguntarlle a esa periodista, non? Que bueno, que podería terse informado mellor, porque as condicións non son igual para todos. Accesibilidade para entrar na vivenda e accesibilidade para sair. Canta xente leva meses en poder baixar da súa casa porque non ten ascensor. Ou peor, cantos fondos buitres. Eu ao menos coñezo en un lugar en concreto, na Patiña, en Cambre. Fondos buitres que paralizan o que non manteñen o sistema, perdón, o contrato de mantemento dos ascensores. Entón a empresa de ascensores pecha en pleno estado de alarme que a xente non pode baixar das súas casas. Home, eso é dignidade. Metros cuadrados tamén, pero dignidade creo que é outra cousa. Sí, temos a Declaración dos Dereitos Humanos, temos a Constitución Española que din que todas e todos temos que ter acceso a unha vivenda digna. Creo que ao final igual comentamos o de dignidade, pero deixo para o final. Claro, sí, ao final todo isto foi teoría, canta práctica houbo. Houbo desde fai décadas do modelo que coñecemos hoxe en día pouco ou nada orzamento público, pouco interese, priorizáronse as bonificacións fiscais para a compra e a venda. Onde quedou a construción do parque público da vivenda? Canta xente quedou marxinada sen acceso sen axudas públicas para ter un dereito a unha vivenda digna? Ao final, proposta, precisamos un parque residencial de alugueiros públicos e sociais accesible para todas, fora do modelo normalizado dese varón blanco traballador sen ningún tipo de diversidade funcional. Precisamos que haxa un cumprimento efectivo do dereito á vivenda, non só palabras, establecemento real da vivenda como dereito fundamental de todas as persoas, un plan de vivenda e aluguer digno e real, volvo a repetir, a rehabilitación das vivendas, como creceron as cidades, creceron ocupando cada vez máis e máis territorio. O sea, destruímos a natureza, non conseguimos que as persoas teñan todas un fogar digno, non temos un parque público que podamos acceder, comentaba Rocío tamén, agora co tema do confinamento, canta xente hai que estea vivindo nas rúas? Hai moitísima, e non agora, sempre. O que pasa que agora, claro, como é confinamento e tens que estar na casa, miras pola ventana e dis, carai, e ainda por riba, ainda dirás, ese porque non está na súa casa, pois igual non ten. Entón, únicamente por terminar, falaba, creo que Cristina, dos suburbios ingleses e das vivendas fabriles, e falabades tamén, pois eso, no século XX, os temas de acceso á vivenda e tal. Eu estive fai pouco, porque, por certo, son profesora, e olvidei dicilo na presentación.
Son profesora na Escola de CESUGA de Arquitectura Legal, Ética e Deontoloxía da Profesión. Estaba lendo outro día un libro, non? Con temas para clases ou para min ou tal, que falaba Engels no ano 1873. No seu, bueno, unha serie de artigos que contribución ao problema da vivenda, decía, ao final parece que a solución que tratan de vendernos, leo, parece que a solución que tratan de vendernos, tanto burguesa como pequeno burguesa, do problema da vivenda é que o obreiro pasa a ser propietario, que todos os traballadores asalariados poidan ser transformados en capitalistas sen deixar de ser asalariados. Vamos, a clase media de Franco, non? Ao final parece que non hai máis alternativas, ou a Lugo, ou estou na rúa, ou merco. E ademais, se así podo ser medio capitalista, é genial. Claro que hai moitas máis alternativas que comentaban elas, das cooperativas de vivenda, das vivendas compartidas, do cohousing, do housing first para as persoas sen teito. Claro que hai moitos máis modelos. Pois moitísimas grazas, Carmen, pola diagnose que fixeches máis fina agora que antes, o sea, por afondar niso, polas propostas suxeridas e por aclararnos un pouco máis o que é a vivenda digna. Como quero dar paso ás preguntas da xente que vos está escoitando, eu simplemente vou a facer unha última pregunta que ten en realidade tres partes. A primeira é unha valoración que pido con moita brevidade, non? Estamos tan mal, porque parece que pintamos un panorama que a vivenda está fatal, en fin, non? Segundo, unha pequena pincelada, se podedes dar brevemente, de quenes son os responsables de todo isto. Hai aquí alguén que manexa os fíos ou somos nós? En terceiro lugar, que temos ou que podemos facer? O foco da acción de cada un desde o seu... O sea, só poden actuar os representantes políticos ou os legisladores ou hai algo. Simplemente estas tres cousas de se estamos tan mal, quenes son os responsables, é o foco de atención da acción que anotei eu, que son as dúbidas principais de moitas que poderíamos preguntar. Por favor, moi brevemente e con asilidade para que poida preguntar máis xente outras cuestións. Vou a comezar agora por Cristina, se quere. Vale, pois, bueno, brevemente, respondendo a se estamos tan mal, sí, eu creo que sí, a verdad, en moitos aspectos, pero o tema da vivenda xa leva estando mal bastante tempo. Penso que agora simplemente arrastramos os problemas de non telos resolto na altura. E sí, eu penso que o tema da vivenda é un dos grandes temas que ahora mismo nos deberían de estar aterrorizando, na miña opinión, tanto a nivel de acceso como na propia calidade das vivendas, etc. Incluso na mesma profesión. Con respecto aos responsables, eu si... Bueno, para mí non hai un responsable nin dous. Penso que eu sí que sinto que desde a nosa profesión, desde a arquitectura e urbanismo, deberíamos de aceptar certa responsabilidade colectiva, como, digamos, certa complicidade co sistema, bueno, como sistema capitalista, chamémoslle, ou co matrimonio política urbanismo que, bueno, que está vixente, e aí sí que penso que sí que temos que aceptar certa responsabilidade. E a nivel de social, o de sempre, eu diría, claro, non é os políticos representan a sociedade, entón, ao final é todo o sistema. Para min a culpa é do modelo capitalista, por resumir así en dúas palabras.
Y eso implica todo, implica un modelo patriarcal, implica un modelo racista, colonial e capitalista. Entón, para min é eso, e eso ten os brazos en todos os sectores da sociedade. E non sei cal era a terceira, había unha terceira... Sí, perdona, Cristina, eu simplemente sinalaba que podemos facer? O sea, onde se focaliza a acción? Eu penso que, creo que o comentaba antes, o tema de que nós mesmos, digamos, collamos as propostas como sociedade. É dicir, que de alguma maneira nos plantemos, digamos, que non nos interesa este sistema e facer fronte ás consecuencias, porque hai un medo terrible ao cambio e á diferencia, normal, e eu penso que a única vía vai por un cambio global. Ten que ser en todas as vías, porque as pequenas cousas que se foron incorporando, pois eso, participación e tal, están ben, pero quédanse como sen cuestionar a base de todo. E se non atacas esa base, que é a que mencionaba esa, a das tres piares, se non renunciamos a eso, non penso que nin a política de vivenda, nin en xeral o futuro das cidades ou dos entornos habitados vai a cambiar. E penso que sí que é un problema grave, porque además para min é a expresión construída de toda a problemática. Entón, para min é central. Gracias, Cristina. Vamos con Rocío. Rocío, por favor, activa o micrófono. Pois estamos moi mal, estamos nun momento de emerxencia habitacional terrible, non? Xa falamos antes de quen estaba afectando, non? A imposibilidade non só a imposibilidade de acceso por todas as trabas que se poñen, sino a imposibilidade de mantemento da propia vivenda, non? E aí entra todo o tema dos salarios, da regulación laboral, dos ingresos, etc. Responsables, pois, aqueles que teñen a obriga de dar cumprimento a todos esos artigos que veñen na Constitución Española, na Declaración de Dereitos Humanos, en concreto na Constitución, pois é o Estado. Independentemente de que nós como cidadanía teñamos que efectivamente que ter un papel aí activo e dinámico, non? Si se nos permite, porque esa é outra, non? Aquí saíron moitas ideas, aquí non só aquí, eu tamén estive nunha mesa redonda que organizara en Picoruña e, bueno, pois sí, hai non é por falta de modelos, é por falta de vontade política que parece máis encamiñada a subvencionar aos voitres que en dar un mínimo de dignidade ás persoas, non? Por poñer así a dar algún dato, no ano 2008, creo, a construción de vivendas públicas eran 63.900, casi 64.000 se construíron, non? Isto no 2008. No 2018 foron 2.730. E, sin embargo, mentras tanto, vemos como se sigue primando as OCIMIS a nivel fiscal, se sigue facilitando a entrada de fondos voitre, que agora o que fixo a pandemia o coronavirus tamén foi bueno, pues visibilizar algo que nós xa levábamos desde stop denunciando, non? Os fondos voitre non só están investindo e acaparando no mercado inmobiliario, que tamén están na sanidade, que tamén están na educación. E frente a iso, pois non vemos que haxa ninguna resposta decisiva ao respecto, non? Hai países, por exemplo, ou cidades como Berlín, que xa en uns meses, a partir de febreiro, conxelaron os alugueiros. E logo temos leis, como por exemplo en Bélxica, que impide que os fondos voitre
podan acceder a investir en cuestións relacionadas con dereitos sociais como poden ser sanidade, vivenda, saúde e educación. Entón, quer dizer que hai cousas que se poden facer se se quixera, non? Pero para iso, e xa enlazo coa última pregunta, claro, para iso nós, como cidadás, temos que conseguir non empoderarnos a nivel individual, que moitos anos xa estamos, sino a nivel social, a nivel de sociedade, non? E sensibilizar tamén sobre a diferencia que hai entre esas medidas asistencialistas, que son axudas, e o que son os dereitos. Un dereito non pode ser unha axuda. Entón, eu a verdade é que son un pouco pesimista. Pero bueno, que tamén temos que pular un pouco, é certo que últimamente están saindo máis movimentos en defensa da vivenda como un dereito, pois ser quen de xuntarnos e de establecer pois unha mínima folla de ruta para poder acadar estes obxectivos e, desde logo, presionar moito. Moitas gracias. Seguimos contigo, Estefanía. Vale. Son 3 preguntas, Manolo, que me dan para outra tese, Non sei se estás disposta a volver a colaborar. Vou a meter un pouquiño de caña aquí. A ver se debatimos un pouco e movemos isto. Estamos tan mal? Estamos mal. Con estas situacións, igual do boom inmobiliario, con esta vese e se visibiliza que hai situacións que moitas veces das que non somos conscientes. Tamén. Hai que melloralo moito? Sí. Hai moita población vulnerable, hai moita desigualdade? Tamén. Estamos mal. Ou hai moitos grupos sociales que están mal e que están moi mal, con graves problemas. Pero, bueno, tamén somos, que 47 millóns, non sei como está, máis ou menos, 47 millóns de personas vivindo en España, no Estado español. Se estuvera tan mal, que está mal, quero dicir, con isto quero dicir, está mal, sí, podría ser peor, moito peor, creo. Hai que solucionar o que pasa? Por suposto. Hai que cambiar o modelo? Tamén, porque aí vou á segunda pregunta. Quen é o responsable? É que, Manolo, sempre lle preguntas a Cristina antes e a Rocío e xa responden por min tamén. O sistema. É o sistema. Vale, o sistema, falo de sistema en xeral. O capitalismo, o neoliberalismo, como funcionamos, que estamos pensados e funcionamos para producir e consumir e ya, basicamente. A eso nos venimos a este mundo, a producir e a consumir. Ese é o problema. A grandes rasgos. Un único responsable? Non o creo. Somos todas e todos, quero dicir. Porque nós tamén nos criamos o modelo, en general, vale? Ainda que haxa voces disonantes, que o que ten que haber, en general, a población en general, o sea, non hai xente, quero dicir, hai moita xente que pode ser crítica co sistema. Por exemplo, Cris falaba antes da educación, de que ter unha vivenda ten que ser como matricularte nun colegio. Estou de acordo, ten que ser así de sencillo. E moita población, moita xente cree que o dereito á sanidade e o dereito á educación é básico no sentido de que ten que estar asegurado polo Estado. Coa vivenda a xente non pensa o mismo. Creo que tamén é resultado moito de políticas e de cuestións históricas, o sea, isto non vende agora, vale? Nos lo creímos, tamén porque non lo fixeron creer, non? Un proletario, un propietarios, todas, máis ou menos aquí neste foro, creo que sabemos de que estou falando, non? Entonces, un pouco somos todas, non? Que podemos facer? Madre mía, aí vai a tese. Pois non o sei. Desde logo, o que está pasando, que tamén se dixo, están aparecendo novas voces críticas, xente que di al Estado e al mercado que os vayan dando un poquito, vamos a ser nós mismas as que
demandemos, as que colaboremos, as que participemos, as que pensemos as cousas dunha forma distinta. É difícil? Moi difícil. Vámoslo conseguir? Ou vaise conseguir? Eu teño dúdas, pero tamén porque son un pouco pues, negativa como Rocío. Así que aí lo dejo. E ahora criticadme. No, Estefanía, está fatal. Fatal, fatal. Despois o facemos. Vamos primeiro con Carmen. Bueno, estamos tan mal. A ver, eu estou un pouco con Estefanía. Estamos mal, pero antes cando falaba da cidade que describía Engels, joder. Sí, estamos mal, pero estamos igual de mal que fai un ano. Únicamente o confinamento evidenciou cousas e temas e problemas que xa existían. Ao final, que hai vivenda digna e vivenda que non o é. Tampouco con isto, eu non son pesimista, nunca son sempre positiva. Penso que ante isto non podemos quedar adormecidos, temos que aproveitar este debate como de hoxe, pero que este debate estea nas rúas. Ao final, podemos aproveitar agora para facer unha reflexión colectiva, sabemos o que non nos gusta, e que igual antes a xente que non pensaba na vivenda non sabía exactamente que non lle gustaba da súa vivenda. Agora sí, sexamos positivas e positivos, aproveitemos este momento. Hai unha canción que di este ano tampouco faremos a revolución. A ver, viña a pandemia, pero que igual é o momento, non? Igual é o momento. Quenes son os responsables? Tamén. Penso que todos somos un pouco responsables, o sistema, o especulador, o fondo boitre. Ao final tamén un tema importante, as competencias de urbanismo, as competencias de vivenda, son competencias compartidas entre todas as administracións. Que terían que facer esas administracións? Pois pensar colectivamente, non poñerse pedras no camiño, actuar de forma colaborativa, activa, con valentía e facendo políticas para as maiorías. E tamén, sí, facendo normativas, que moitas veces falase moi mal, non? O Estado quere meterse na miña casa, porque dime que o meu dormitorio ten que ter 12 metros cuadrados. A ver, é que ti, para a túa casa, que vai valer 600.000 euros, igual ese dormitorio así, pois está mal, non? Porque igual era o de servizo, sabes? Como vas destinar a 1.000 euros o metro cuadrado, 2 metros de máis para o servizo. Non, pero é que a normativa non está pensada tanto para ti, que tamén. Está pensada para a vivenda que non vale 500.000, que vale 60.000. Porque como non as normativas, entón sí que vai vir o especulador e vai decir, pois mira, vou facer todo en 10 metros cuadrados. Entón temos as vivendas do Zulista, que vos recomendo seguir esa conta, se non a seguides. Que podemos facer? Pois unión veciñal, facer barrios, facer rede, falarnos entre nosotras, falar este tipo de debates fora da academia, que eu creo que este debate non foi de academia, creo que é preciso moitos debates máis fora das academias. Eu estou cansa de participar ou escoitar debates académicos que poden estar moi ben, pero que este era o ano da revolución, vos recordo. Entón, ao final, que hai que facer? Organizarse, non ir por libre, aproveitar tamén as poucas oportunidades que temos para colaborar nos posibles procesos de participación que hai nas cidades. Temos procesos de participación abertos e a xente non entra a decir eu quero aquí papeleiras. Entra. E sobre todo, creo que tenemos que reflexionar, aproveitar o momento, pensar colectivamente, pensar as cidades e as vivendas con perspectiva de clase, pensar as cidades e as vivendas con perspectiva de xénero, con perspectiva de sostenibilidade. Sí, obviamente, van chamarnos feminazis, rojas ou bolivarianas, pero é que igual sí, pero ao final non é máis que as utopías das que falaba Cristina, non? A arquitectura ten
Ten que ir por aí. Decían que eso, a arquitectura ao final depende, a arquitectura traballa para a civilización, e a arquitectura é renda universal, e a arquitectura é seguridade social universal, escolas públicas e sanidade para todos e con garantías. A arquitectura ten que ser todo eso. A arquitectura non son 4 paredes. Vale, moitísimas gracias, Carmen, e a todas. E vamos darlle voz a todos os participantes que queiran. Para iso van ter que darlle ese icono de levantar a man que tendes nesta aplicación e vos damos paso se alguén quere comezar a facer algunha pregunta que prema aí nese icono de levantar a man. Vos vou a pedir, por favor, que fagades preguntas moi concretas ou que dedes opinións moi concretas. Beso a Chailar, por favor, abre o teu micro e fala. Hola, escuítaseme? Sí, perfectamente. Sí. Vale. Nada, pois Estefanía, xa que querías debate mira, nada, a ver, a min eu son traballadora social, entonces eu vexo que gran parte das persoas cas que nos tratamos todos os días, o problema da vivenda está aí. É dicir, a maior parte das persoas que vemos e aunque non son vivendas que se pode dicir que non reúnen requisitos mínimos de habitabilidade, si son vivendas que non creo que a ningún de nós nos gustaría pasar un confinamento nelas. E esas creo que hai muchísimas vivendas ainda así, moitísimas. Entonces está claro que a media das persoas pois viven unhas mellores condicións que fai moitos anos, que eran menos persoas as que vivían nesas condicións como agora, non? Pero o problema eu creo que é moito maior do que parece que do que se está enseñando, non? Entón eu creo que merecía un estudio en profundidade. Pero o que vos quería preguntar era tamén, porque claro, agora viuse un gran problema e tamén hai que falar das alternativas residenciales para os maiores. É dicir, falamos de cohousing, pero, bueno, o cohousing está moi ben como proxecto, pero a ver, supoño que eu vexo que aquí a realidade galega, que é un país que é un país pequeno, é dicir, que habería que traballar máis a pequena escala, non? Entonces vexo a veces que hai 3 casas ou 4 casas, a veces baleiras que se están caendo, e non vexo que naide a veces plantee servizos alternativos de convivencia para maiores nese sentido, non? É dicir, algo realista. Estamos falando de algo realista, algo que se pode facer. Non sei como vedes vosotros o de eso, o de alternativas residenciais para maiores. Vale, quen quere responder? Estefanía, por alusións. Sí, eu non estou vendo, o sea, ahora só che vexo a ti. Bueno, pois, Marisé, debesme un vídeo. Claro que estou de acordo contigo. Se teño que decir como vexo o das alternativas para maiores, obviamente que te vou dicir, pois sí, claro que sí. De feito, bueno, non son experta en cohousing para persoas maiores, pero sí que hai moitos proxectos, non concretamente en Galicia non o sei, pero sí que hai proxectos en outras comunidades nas que se plantea, pois eso, pensar un cohousing para persoas maiores que teñan pois unhas necesidades de accesibilidade, como falaba Carmen antes, que bueno, que ademais que se fan compañía, que non, como ahora falamos xa non hai terceira, agora xa falamos hasta de cuarta edad, non? Quer dicir, mellorou a calidade de vida, a esperanza de vida e a xente xa non quere vivir en asilos, sin que sendo activa,
Entonces hai moitas iniciativas de intentar conseguir un espacio no que habitar de forma compartida e claro que o vexo ben. Como é o mellor xeito de facelo? Pois non o sei. A mellor esas casas que a mellor hai que empezar tamén, que non se falou moito, no? Pero de rehabilitar e aproveitar o espacio construído e existente para dar resposta a necesidades como pode ser a que ti mencionas, das persoas maiores. Xa está. Algunha de vos quere decir algo máis? Si, eu quería apuntar algo que efectivamente agora, aproveitando este fío que abriu agora Estefanía co tema da rehabilitación, non? Eu, mira, vivo nun barrio na Cidade Vella no que o 30% das vivendas están ocupadas por persoas maiores de 65 anos, que no caso do COVID foron moitas desas persoas que non podían baixar nin á rúa, pero antes do COVID prácticamente tampouco, porque teñen problemas engadidos de saúde que afectan a mobilidade, etc. Pero que, ademais deso, hai un 35% de vivendas baleiras na Cidade Vella. Si cadra algunhas, eu sempre adoito decir que a min, cando ven alguén de fora, dame vergoña allea ensinar o casco histórico da Coruña, porque máis ben parece un plató de cine bélico, non? No estado no que están. Estou falando de responsables, pois isto é froito de toda unha política urbanística que, bueno, que xa sabemos todas e todos de onde partiu na cidade da Coruña e cales eran os intereses, non? Pero iso, temos vivendas baleiras de abondo. No rural, por exemplo, estáse caendo a cachos. Tamén as hai. E unha persoa maior, se ti lle preguntas que preferirá 100.000 veces máis quedar na súa casa ou no seu entorno ou no seu barrio antes que ir a unha residencia, non? Residencias que a mellor tes que pagar 2.000 euros por praza a ver de onde sacas, porque non hai residencias públicas e as que hai están en mans de xestión privada, non? Se poden facer, claro que se poden facer, podría optarse pola rehabilitación. A cambio, por exemplo, hai moitas destas casas que non se poden rehabilitar realmente non porque os propietarios non queiran, sino porque non teñen recursos económicos para abordar esa rehabilitación. Pois aí podería entrar a administración e, bueno, pois eu rehabilito a vivenda e ti a condición deso deixasme a vivenda a cesión de uso durante X anos ou dedicas X anos a un alugueiro que este axustado non ao prezo de mercado, sino aos ingresos da xente, non? Vale, algunha outra ou intervención? Vos te querías falar, Carmen? Era con respecto a este tema, pero, bueno, se hai outras intervencións, non teño problema. Dinos. Nada, o tema da rehabilitación, eu antes, cando comentaba das medidas políticas económicas, obviamente pasa por aí. Ese parque de alugueiro público, obviamente, non pode pasar por consumir aínda máis terreno ou por restarle máis terreno á natureza. Obviamente ten que pasar sí ou tamén pola rehabilitación. Ao final tamén outro tema, sí que é certo que agora cando Marisé, creo que era, non? Que falaba da vivenda para esas persoas maiores e tal. Eu recoñezo tamén un problema que ás veces temos, non? De que falamos pois da posibilidade das vivendas en cociña ou como serán as vivendas, ou vos recomendo ler tamén a problemática que houve ca normativa de habitabilidade de vivendas no País Vasco, non imos comentar agora, pero buscades, a veredes. Ao final sí que estamos falando de modelos que están ben para nós, non? Pero tamén hai que ter en conta a situación dunha persoa maior que, a ver, como te vas decir que non vai ter cociña na súa casa? Ao final, claro, é un modelo que bueno, imos ir
adoitando novas formas de construir e de proxectar, pero tamén hai que ter en conta esas realidades. Antes de vivenda digna, desa señora maior ou desa persoa calqueira, pregunteille, como eu estou bastante viciada porque o tema da vivenda é fundamental para min e aparte é un tema do que sempre estou estudando, dende o estudio que teño como compañeiro, a maior parte das obras que facemos son de vivenda, o sea, é vivenda todo o día, entón estou bastante contaminada. E preguntei a xente da miña contorna que non tiña nada que ver con vivenda, que eran para eles a vivenda digna. Sabedes cantos falaron de metros cuadrados? 1. Os temas máis importantes era refuxio, seguridade, intimidade, contacto ca natureza, vistas, ter barrio ou ser tribu. É algo que gustoume moito. Unha amiga, traballadora social, díxome: vivenda é aquela que podo chamar sen titubear fogar. E pareceume a mellor definición de vivenda digna, aquela que podo falar dela como fogar sen ningún tipo de dúbida. Entón, eso, das persoas maiores que falaba ela, non, que tamén hai que tener en conta todas as realidades, non únicamente as que cando falo de cohousing ou cando falo de... Sí, pero bueno, sobre todo dignidade. Grazas. Cristina? Sí, nada, só moi rápido. Falando do tema da rehabilitación e da vivenda para maiores, a min pareceme super importante e ademais pensando xa non en buscar opcións para maiores, senón pensando en misturar idades, en espacios vividos donde haya infancia, donde haya persoas maiores e demais, e que se produzcan aprendizaxes entre eles, cuidados entre eles e demais. Penso que máis que en espacios máis categorizados entre persoas maiores e demais, ten moito máis interés a falar de espacios mixtos, onde as persoas maiores convivan con familias, con todo tipo de modalidades de habitar. E penso que nese sentido temos aquí máis en Galicia, que o temos a volta da esquina, que aprender do rural, que incluso no que falábamos de modelos alternativos, xa no rural se fai así, hai partes da vivenda que son comuns, pode haber incluso un forno común, pode haber certos aspectos que están na casa que saen fora da casa, o lavadeiro, certas cousas. E que penso que desas cousas podemos aprender. E o modelo de cohousing, que, bueno, pois é así como moi moderno, pero realmente é iso. Está buscando un modo de vivir que podemos aprender do rural. Non quere dicir o retorno rural do que se fara, que tamén, sino aprender dese tipo de cuestións. Aprender do modo de vida comunitario do rural. Témolo aí, e as casas relacionadas unhas coas outras, funcións compartidas e demais. Aí pouca xente está soa. Entón, bueno, penso que son cosas que podemos aprender e que teñen un capital de inversión moito máis reducido que de repente buscar un solar, non que construir unha cooperativa de cohousing, sino que, bueno, aparte aquí en Galicia que temos aldeas abandonadas a esgalla, pois hai espacios que xa existen e hai espacios que podemos aprender. Entón, temo todo, só hai que xuntar as pezas e tirar. Vale, non sei se temos algunha outra petición de pregunta, algunha man levantada por aí que non vexo. Bueno, quero recordarvos que para calquera persoa que teña algunha dúbida concreta de algún caso concreto de algunha vivenda, a Clínica das Casas está para iso e, polo tanto, vos lembro que podedes acudir ou recomendar acudir á web de Clínica das Casas para consultar calquera caso concreto de vivenda, para facer o diagnóstico, para ver as propostas que pode haber aí de solucións para esas vivendas. Efectivamente, levamos perto de 2 horas aquí. Penso que o momento, se non hai ninguna outra cuestión, se queredes dicir algo máis, pero penso que o momento de despedir esta sesión.
Paréceme ben, Manolo. Pois moitas gracias a todas. Moitísimas gracias a vos, a todos os que estades aí acompañándonos. Moitas gracias a todas, a todos por estar. Bueno, da próxima participade máis, pero moitísimas gracias por estar. Graciñas. Grazas. Logo. Chao. Desde polo convite, como xa dixen antes que son un pouco pesimista, simplemente vou lembrar unha cousa. A vivenda é a primeira causa de exclusión social en Galicia. Pensemos. Bueno, pois moitas gracias. Pechamos entón esta conexión. Gracias a todos de novo. Hasta luego.